Non é imposible. Ola, amigos. Que é o que non é imposible? Ídelo ver agora. En primeiro lugar, collemos esta moeda pequena. Poñémola centrada en riba do papel e debuxamos co rotulador a súa circunferencia. Cando xa temos isto feito, dobramos o papel polo medio e recortamos a circunferencia coas tesoiras, formando un buraco, un redondel perfecto para, como seguro que xa adivinastes, facermos pasar por el a moeda. Pequena, claro. Non hai cousa máis tirada. Despregamos o papel, botamos man da moeda e... aí a vai, como tiña que ser. Pero poderá pasar polo mesmo buraco esta moeda grande, que, como vedes, ten moito máis diámetro ca outra? Ímolo intentar. Colocamos a moeda e o papel tal que así. Dobramos o papel, convertendo o buraco nunha elipse, poñemos tamén algo da nosa parte e será posible. A moeda pasou. Agora, o truco está nas vosas mans.